A idade en que nos consideramos vellos cambia moito segundo a quen lle preguntemos. E 1 de cada 5 españois din que empezaron a notala aos 40. Moitos non estarán de acordo, pero os médicos din que non van desencaminhados. 1 de cada 5 enquisados si percibe que comeza a facerse vello a partir dos 40 anos. Creo que eso a nivel físico que se empeza a notar un montón de cousas. As canas, a forza, o estado de ánimo. Notase sempre, yo que diga que non é certo está mentindo ou vive outra realidade. A partir dos 40 que teño as gafas para me mirar ao espello. Entonces eu non me vexo máis vellas realmente. Para quen sí queira ver, notará que as enrugas e a flacidez afloran. En concreto, aos 44 anos empezamos xa a perder masa muscular, tamén empezamos a ter problemas de pel, a pel tamén volvese peor e iniciamos problemas cardiovasculares. Os investigadores que analizan moléculas e microbiomas sinalan o tópico no avellentamento, os 60 anos. Pero depende moito dos nosos hábitos. Os 30 anos deberíamos empezar a cuidarnos máis, facer exercicio e ter unha alimentación sa. As persoas que non levan hábitos de vida saudables, que fuman, que non fan unha dieta correcta, que beben alcohol en exceso, pois evidentemente a súa idade cronolóxica é unha, pero a biolóxica é outra. Hai persoas de 40 anos que parece que teñen 60 e ao revés. Hai persoas que nin con 40 nin xubiladas se sinten vellas, depende moito do noso ánimo. Todo es la mente, la energía que tengas, todo. Yo tengo 66 y me siento como tú. Emocionalmente, moralmente, psicológicamente, estou ganando juventud, porque senón estamos perdidos.